Ben, o tema do tráfico no centro da vila de Gondomar é un tema recurrente, como todo o mundo sabe, e é un tema recurrente porque é un tema que levamos anos dándolle voltas e máis voltas e non se acaba de arreglar. Supoño que nesto coincidirei con calquera político de calquera color de Gondomar se digo que non é un tema fácil de resolver. E xa non vou entrar no civismo ou no incivismo dos condutores, entre os cales eu me podo incluir, ou se actúa máis ou actúa menos a policía local, que tampouco eso é a solución ao problema. O problema é moito máis fondo, e de entrada é un problema que para resolvelo evidentemente choca coas rutinas da xente, non? Pois non hai que esquecer que os seres humanos somos animais de costumes e costanos moito cambiar, ainda que sea para mellor. Realmente eso é así. Logo, por outro lado, tamén hai que ver que ese tipo de problemáticas, sobre todo nas vilas como Gondomar, un pouco máis grandes, nas cidades, ao mellor, o tema se resolve de outra maneira, pero nas vilas, como no noso caso, pois a problemática é máis ou menos semellante e, ao final, pois é unha problemática común, non? No caso de Gondomar, pois, a min tocoume tamén ver o problema dende outro lado. Algo intentamos facer e algo de feito fixemos, pero éramos conscientes que eso quere un tratamento moitísimo máis global, pensado en conxunto e, dende logo, pois habería sempre que facelo de maneira consensuada coa xente da vila e, por suposto, inicialmente, incluso tampouco pasaría nada por facelo de maneira experimental. E se non funciona, pois volver a outra cousa. Dende logo, tamén hai que decir, en honor á verdade, que na vila de Gondomar, para desplazarse dun punto a outro, as distancias son curtas e, hoxe en día, cos aparcamentos que hai, que, aínda sendo insuficientes, pois ningún deles, o máis lonxe de todos, está a menos de 2 minutos do centro da vila. É certo, como dicía ao principio, que a todos nos gusta chegar co coche e pouco menos que metelo na tenda, cargar e marchar. Ben, iso non pode ser nin en Gondomar nin en ninguna cidade civilizada do mundo. Como resolvelo? Pois, como decía antes, non? Primeiro, sentarse, falar con todas as partes implicadas para acadar o maior consenso posible. Evidentemente, hai que crear espazos de aparcamento, hai que procurar que esos espazos de aparcamento pois non sean permanentes para un coche, que teña o coche ali metido todo o día. En Gondomar tamén detectamos, e está detectado, pois que hai moitas persoas que, aínda tendo praza de garaxe propia, pois prefiren deixar o coche fora porque lle resulta máis cómodo pois que andar, entrar e sair do seu propio garaxe, non? Polo tanto, aí teríamos un claro exemplo do que eu dicía antes como civismo ou incivismo, non? Entón, pois, habería que habilitar fórmulas tamén para evitar pois, ese acaparamento das prazas de aparcamento por alguén en todo o día. Hai sistemas para facer as rotatorias, en outras vilas funcionan, incluso gratuitamente, é dicir, que non poñer zonas azuis ou verdes non implica necesariamente un cobro de nada, senón simplemente unha rotación da praza, por exemplo, e ver a maneira de habilitar espazos para aparcar. Eu lembrome de cando no noso período na alcaldía de Gondomar deixamos un proxecto feito que consistía en remodelar e poñer en valor toda a zona da Praza de Abastos, habilitando plazas de aparcamento e incluso había un proxecto de unha ponte peonil dun lado para outro de tal forma que aparcar na rotonda de Gondomar, na estrada que rodea Gondomar, que creo que é Diego Sarmiento de Acuña, me parece, ou Curros Enríquez, non sei agora moi ben, pois cruzar a ponte do río Zamáns e en medio minuto estás na Praza de Abastos e no propio centro da vila. Ese proxecto está aí, por exemplo, non? Ou tamén está habilitado como aparcamento pois a zona do campo na zona da Ponte das Ánimas, onde hai un gran espazo para aparcar e tamén estamos falando dunha distancia ao centro da vila de 150 metros, non? É dicir, que son distancias moi cortiñas, non?
Por non falar tamén da zona das escolas vellas ou do Parque da Coelleira, que afortunadamente por fin sacaron os coches de ali, pois un parque, unha zona, un espazo público onde hai nenos, onde se xoga, etc. Pois tamén en ninguna parte do mundo deben estar os coches. No mundo civilizado están os coches polo medio estorbando. En fin, eu creo que efectivamente non é un problema doado de resolver, pero eu creo que Gondomar tampouco é unha vila excesivamente complexa, incluso poderíase ver tamén a maneira de ver direccións únicas, ao mellor non dá para tanto, pero algunha se podería facer, e entre o reordenamento do tráfico, ou buscar espacios, ou aproveitar os que hai máis, entre esas zonas que controlen a rotación sin necesariamente ter por que cobrar, entre habilitar esos atallos, digamos, como que estaba proxectado da ponte de madeira no río Samáns, etc. Eu creo que habería espacio de abondo para aparcar en Gondomar sin ningún tipo de problemas. E logo, por suposto, dixen ao principio e digo ao final, todo isto, se ao final non vai acompasado con unha actitude cívica ou de civismo por parte da xente, pois probablemente dificilmente se arranxe nada, non? É dicir, poñer os medios, facelo consensuadamente, apelar ao civismo da xente, e se todo iso falla e as plazas están aí, pois entón xa non tería o Concello todas as da lei e toda a legitimidade do mundo pois para actuar xa pola vía coercitiva, con multas, etc. Que, por outro lado, xa digo, é o que pasa en todas as cidades e en todas as vilas do mundo. En algunhas delas, incluso, é certo que son grandes cidades, pero xa se está impoñendo incluso o feito de cobrar aos coches por entrar nas propias cidades. Ou, en outras cidades, xa por evitar contaminacións, etc., pois incluso poden entrar, segundo o número de matrícula, impar ou impar, pois determinados coches cada día ou cada semana. É dicir, o problema, evidentemente, hai que meterlle o dente, pero hai que resolvelo, e eu creo que no caso de Gondomar da Vila, son optimista, non creo que debera ter excesivas dificultades para facelo. Nada máis.